Cando este lista técnica... Podemos? Sí? Bueno, pois... Por días, e como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa. Dende hai moitos anos vimos repetindo a importancia que, a noso entender, ten contar cun goberno sustentado nunha maioría parlamentaria firme que lle permita tomar decisións e levar adiante as políticas que considera máis acertadas en beneficio dos seus cidadáns. Os galegos levan moitos anos dando a súa confianza maioritaria a un goberno do Partido Popular, o que se traduce nunha estabilidade política que, a nos entender, é a envexa de moitas comunidades autónomas e, por suposto, a nivel do goberno de España. Unha maioría que nos está permitindo levar adiante políticas que sitúan a Galicia en lugares punteiros, tanto no que fai referencia ao crecemento económico como na prestación de servicios públicos ao conxunto dos galegos. Lamentablemente, o pasado mércores vivimos no Congreso pois un novo episodio da demostración da extrema debilidade do goberno de Pedro Sánchez ao intentar aprobar ese denominado decreto ómnibus, que ben se podería chamar batiburrillo de medidas, pero que se atopou coa negativa chantaxista dos seus socios cataláns de Junts para darlle o seu apoio, máis preocupados, como sempre, por atender os antollos do seu líder fugado en Bruselas que por amosar a súa decisiva influencia no goberno de España. Paradóxicamente, dende o goberno de señor Sánchez e desde o seu coro socialista, pois tamén Galicia queren trasladar que a culpa desta debacle parlamentaria é, como non, do Partido Popular, centrando a súa argumentación en que esta negativa pon en perigo a revalorización das pensións. O que debe quedar claro, o que queremos deixar claro desde o primeiro momento, é que quen traizoa e utiliza ao seu antollo a Pedro Sánchez e ao seu goberno son os seus aliados de Junts. Quen foron quen puxeron cos seus votos a este goberno bicolor do PSOE e Sumar, e que agora decidiron, ao non atender as súas chantaxes, que non ían apoiar ese decreto. O Partido Popular se avisou desde o primeiro momento que non estaba disposto a apoiar este Real Decreto na súa totalidade. Simple e llanamente porque, ademais da revalorización das pensións, das bonificacións ao transporte ou das axudas aos afectados pola dana, recollía outras moitas cuestións coas que non estamos de acordo. Cuestións como a suba de impostos, xa que non se prorrogan as baixadas do IBI que están vixentes para determinados alimentos ou para a electricidade. Cuestións como unha maior protección aos ocupas, obrigando aos propietarios a seguir pagando do seu peto os gastos da súa vivenda ocupada coa imposibilidade de recuperala. Medidas como a cesión aceptando unha nova chantaxe do nacionalismo vasco dun palacete en París ao Partido Nacionalista Vasco, ou como que a nivel galego nos preocupa especialmente inflixindo un recorte no financiamento das comunidades autónomas, xa que non se procede a actualización das previsións de ingresos de 2025 nas entregas a conta ás comunidades. E isto supón recortes de recursos económicos para as comunidades autónomas que os destinamos a atender a sanidade, a educación ou a políticas sociais como pode ser a política de dependencia. A solución neste momento está nas mans do goberno do señor Sánchez porque o Partido Popular xa anunciou públicamente que está plenamente disposto a aprobar un decreto que se centre no realmente importante, a revalorización das pensións, as bonificacións ao transporte público e as axudas aos afectados pola dana. Unha mostra de que o Partido Popular apoia as medidas coherentes xa o podemos comprobar tamén no pleno do pasado mércores, que únicamente, porque fomos nós, foi o Partido Popular quen aprobou cos seus votos o decreto que únicamente falaba de pensións, máis en concreto da posibilidade de compatibilizar o cobro dunha pensión coa realización dun traballo remunerado. En definitiva, o goberno do señor Sánchez ten na súa man a solución ao problema no que o meteron os seus socios cataláns de Junts e a súa propia soberbia.
presentar de maneira urxente un novo Real Decreto Lei que leve únicamente as medidas dirixidas á suba de pensións, ás bonificacións ao transporte e ás axudas para os afectados pola dana de Valencia que contaría co apoio do Partido Popular para a súa aprobación. Ou tamén ten a opción de tramitar pola vía de urxencia a proposición de lei presentada polo Partido Popular que se refire tamén únicamente a estas tres cuestións. Non quixera deixar pasar esta cuestión sen facer referencia á postura adoptada polo único deputado do Bloque Nacionalista Galego nas votacións dese pleno. Paradóxicamente, votou a favor dos decretos que non saíron adiante. É dicir, votou a favor da suba de impostos a alimentos ou a electricidade, votou a favor de dar maior protección aos ocupas e votou a favor de que Galicia teña menos financiamento do Estado para investir en sanidade, educación ou políticas sociais e de dependencia. E, curiosamente, votou en contra do decreto aprobado co apoio do Partido Popular que abre a posibilidade de cobrar unha pensión ao tempo que se realiza un traballo remunerado. Sen esquecernos da súa nova e manifesta contradición. Critican denodadamente en Galicia que a aprobación por maioría parlamentaria das leis de acompañamento, ao tempo que apoian no Congreso a aprobación dun decreto lei ómnibus que inclúe unha chea de medidas enmascaradas nunha suba de pensións ou nas axudas ao transporte. A situación vivida o pasado mércores no Congreso volveu a poñer de manifesto a extrema debilidade do goberno de Pedro Sánchez, chantaseado permanentemente polos seus aliados políticos e incapaz de sacar adiante non só este decreto batiburrillo, senón uns orzamentos que lle permitan cumprir os compromisos que asumiron, dos cuales nos preocupan especialmente os que asumiron cos galegos. En este punto, quixera centrarme nunha das cuestións a que máis voltas se lle está dando nos últimos meses, a gratuidade da AP9, a transferencia da AP9 e a gratuidade das súas peaxes. Está claro que unha falta de orzamento vai ser a mellor excusa que van a atopar os socialistas e os nacionalistas galegos para xustificar o seu enésimo incumprimento respecto desta autoestrada. Por moito que os seus alcaldes en Vigo e Pontevedra queiran tapar as vergoñas de socialistas e nacionalistas anunciando reunións e presións para conseguir a gratuidade do tramo da AP9 entre estas dúas cidades. E nós nos preguntamos, por que non en toda a autoestrada? Por que non a gratuidade de Ferrol ou a Coruña ata Vigo ou Tui? Deixémonos de liortas localistas e miremos polo ben de todos os galegos, reiterando unha vez máis a gratuidade total da AP9, exixindo o cumprimento desa promesa feita polo candidato Besteiro durante a campaña electoral coa aprobación do seu partido, tanto a nivel galego como a nivel estatal. Por desgracia, o único que sufrimos os galegos nestes últimos meses respecto da AP9 foi un novo incremento das súas peaxes, o 5,34% máis dende o pasado 1 de xaneiro. E isto supón pagar máis de 20 euros para quen teña que facer o traxecto entre Vigo e a Coruña. Desde o Grupo Popular, do mesmo xeito que desde o goberno que preside Alfonso Rueda, imos seguir insistindo na demanda de que o goberno de Pedro Sánchez transfira a Galicia a AP9 tal e como este Parlamento solicitou por unanimidade en distintas ocasións. Das o paradoxo de que coas novas bonificacións das peaxes anunciadas polo goberno de Pedro Sánchez, que nos gustaría que algún día se fixeran realidade, o custo de indemnización polo rescate da autoestrada e o custo total desas bonificacións ata o final da concesión aseméllanse de xeito considerable. Ambos se sitúan arredor dos 2.300 millóns de euros, polo que o Ministerio debería valorar se realmente compensa manter esas bonificacións ou abonar o rescate da AP9. Así que imos volver a facer no pleno da vindeira semana esa reiteración de solicitude para que o Goberno de España transfira a Galicia a titularidade da AP9. Pero nesta ocasión imos dar un paso máis co obxectivo de mellorar a seguridade nun dos treitos da Estrada Nacional que rexistra o maior número de accidentes de España. Así, pedimos que o Goberno Central negocie coa concesionaria da AP9 liberar inmediatamente a peaxe do treito entre Porriño e Vigo, entre Vigo e Porriño.
De xeito que se mellore a seguridade de forma inmediata na autovía 55 ao posibilitar aos condutores utilizar o treito da AP9 de forma gratuita en vez de ter que arriscarse a circular polas perigosas curvas que se sitúan no concello de Mos e que tanta siniestralidade rexistran. Consideramos que esta é a solución máis rápida, máis inmediata e económicamente máis viable a un problema, o da sinistralidade, que existe na autovía 55 a seu paso por Mos. Unha solución que sería unha alternativa de uso inmediato ante a futura construción dun novo túnel na 55 entre Vigo e Porriño, que tamén incrementaría a seguridade nesta autovía, porque a construción dun novo túnel comezou cunha gran polémica logo de que o Goberno central presentara unha proposta que supón unha grave afección para parroquias como a de Bembrive, en Vigo, ou as de Sanguiñeda, Petelos, Pereira e Tameiga, en Mos. Por este motivo, na iniciativa que debateremos no vindeiro pleno, exixiremos ao Goberno central que abra de xeito inmediato un período de interlocución con todos os concellos afectados por esta importante obra, de xeito que se defina unha actuación respetuosa co territorio, socialmente viable, e que dote a zona dunha infraestructura axeitada e segura. Confiamos en poder contar co apoio de todos os grupos da oposición a esta iniciativa, aínda que, como é lóxico, tamén desconfiamos da posición que vaya a adoptar o Partido Socialista de Galicia. Veremos se atende ao interés do seu amado líder en Vigo, que xa participou na definición deste novo trazado para a 55, ou se respeta os acordos acladados no ano 2015 co Ministerio de Fomento, e que supuxeron que o Concello de Mos modificara o seu plan xeral para adecualo ao trazado previsto e acordado naquel momento. Eu non teño moito máis que engadir ao xa dito e, polo tanto, poñome a vosa disposición por se considerades oportuna algunha aclaración sobre estes temas ou algunha pregunta sobre calquera outra cuestión que sexa do vosso interés. Moitas gracias. Non hai nada? Os partidos da oposición xa dixeron que van a manter os votos particulares para o dictame da comisión. Entendo que o PP votará en contra destes votos particulares. Cal é a posición? A posición do PP é a que está reflexada no dictamen desa comisión que se corresponde coas declaracións que realizaron os comparecentes que pasaron por ela e coa documentación aportada que amosa máis alá de calquera dúbida que o Goberno do Partido Popular optou pola única opción viable para construir un dos mellores hospitais públicos de España e de toda Europa, e que gracias a iso, pois, os galegos e especialmente os habitantes da comarca de Vigo se dispoñen dunha sanidade moito mellor que a que recibimos cando chegamos ao Goberno. Outros prefiren manter versións que foron clara, contundente e explícitamente desbotadas polas declaracións das persoas que viñeron a este Parlamento. E non me resisto a recordar como comenzou esta comisión. Comenzou pola alarma supostamente xerada por un informe do Consello de Contas, que, según a oposición, afirmaba a existencia dun sobrecuste. Dous presidentes do Consello de Contas, dous conselleiros maiores do Consello de Contas, compareceron nesta comisión negando esa realidade, negando a existencia dese sobrecuste e, polo tanto, desmontando por completo as acusacións da oposición. É unha lástima que se sean incapaces de amosar unha certa coherencia co seu propio discurso. Algunha cuestión máis? Non? Pois moitas gracias e supoño que nos veremos no pleno. Moitas gracias.